A alcaldesa de Santiago volve facer de sempre, desaparecer cando toca dar a cara. Hoxe entregouse a medalla de ouro de Galicia a princesa Leonor, e Santiago, a capital de Galicia, non tivo quen a representase. Mentras tanto, as xuventudes do BNG manifestábanse contra a monarquía, e a alcaldesa sumouse ao silencio cómodo. Non foi, non deu explicacións, non representou a cidade, porque a señora Goretti non lle gusta a monarquía. Perfecto, pero non está no cargo para facer o que lle gusta. Está para cumprir co seu deber. Usar a alcaldía como plataforma de activismo ideolóxico é unha vergoña. É unha falta de respeto á cidade, á institución e ao pobo galego. Cobra máis de 50.000 euros ao ano para facer política de pancarta, para saltarse os actos oficiais, para decirlle ao resto de Galicia que Santiago non pinta nada. Pois dende o CIN Santiago dicimoslle algo claro. Se non quere exercer como alcaldesa, que dimita. Santiago non merece estar secuestrada por unha militante do BNG. Santiago merece un alcalde que estea cando hai que estar. E xa que tanto lle gusta sair á rúa, preguntamos: por que non se manifestan contra o PSOE ou o PP pola súa corrupción? Por que gardan silencio antes que gobernan con eles cando lles convén? Contra a monarquía sí, pero contra os corruptos que gobernan con eles nin palabra. Porque isto non vai de monarquía, vai de ter principios, dignidade e respeto institucional. E diso, neste concello, non queda nada. O CIN Santiago, a voz que non se cala, a voz que non se vende.